Vinergi, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Vinergi é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Vinergi, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuído por Soaga. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura toni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Oito alumnos forman parte da sexta edición do Obradoiro de Elaboración de Viños que impulsa a Mancomunidade do Salnés, un área fundamental na comarca cunha alta demanda de profesionais cualificados. A viticultura ten un valor moi importante porque é un dos recursos económicos precisamente que máis desenvolven a comarca, non? En torno a isto está a gastronomía, está o turismo e, polo tanto, xenera un movimento económico importante. E a verdade é que poder formar a profesionales e a persoas que de alguma maneira pois, lles gusta o mundo da enoloxía, o mundo do viño, o mundo da elaboración de viños. O curso ten unha duración de 50 horas cunha parte teórica e outra práctica, esta se levando a cabo nas instalacións de Pazo Baión, da adega Condes de Albarei. Neste programa participan oito alumnos, xa empezamos a ter agora mesmo problemas, que é un problema moi positivo, porque temos moitísima xente traballando dentro do Plan Integrado de Emprego. Ese é o objetivo, o objetivo é que os nosos alumnos consigan un traballo de calidade e que poidan encauzar a súa vida e o seu futuro. Bueno, para nós é un orgullo e pois, poder acoller aquí as actividades da Mancomunidade. Xa levamos uns anos facendo e desde logo pois, bueno, pois ser a bodega escollida pois, para nós é moi prestixioso, non? E estamos moi contentos de colaborar. A acción formativa está liderada por dous expertos no cultivo e tratamento de uva, ao tempo que entran en contacto co funcionamento cotiá dunha adega. Partimos de dous docentes, eu levaría todo o que sería a parte de elaboración, de análisis sensorial, tanto de controles de maduración, laboratorio, bueno, a idea que poidan tocar un pouquiño dende o momento de control de maduración, ter moi claro cando vendimarase a uva e como ir elaborando, moitas prácticas
prácticas dentro de bodega, que sepan moi ben, pois, bueno, intentar entender como funcionan a maquinaria, como ter a posibilidade de, con unha persona de dentro da adega, poder desarmala, no? que ao final é casi o máis importante. O alumnado de estar moi satisfeito con estas aprendizaxes que lles permiten abrirse a novos horizontes laborais. Gustaríame aprender como se elabora todo o proceso do viño, porque me parece eso, unha opción de emprego interesante para a nosa zona. Entretenida, o sea, interesante, entretenida, ben. O tempo no que se presentaba esta nova edición do curso de viticultura, Pazo Baión acollía outra das grandes iniciativas da Mancomunidade do Salnés. O alumnado do Obradoiro de Hostalería organizou ali un show cooking co albariño como complemento estrela. Utilizamos unha panceta a baixa temperatura con unha pera confitada, que lle vai moi ben con Pazo Baión, queda moi ben. E logo utilizamos un cordero, vai a ir unha paletilla de cordero rellena, vai a ir con un crujiente, unha miloja de patata, e aquí, pois, Condes de Albarei, creo que é un viño que, bueno, pega prácticamente con case todas as elaboracións. Por outra banda, ao longo deste mes de xuño vanse organizar dende a Mancomunidade outras dúas accións formativas, o curso de digitalización documental e fotogrametría e outro de prevención de riscos laborais. ¿Te preocupan los efectos del mildiu en tus viñedos? Ha llegado Orondis Ultra, un gran salto frente al mildiu. Gracias a sus dos materias activas, oxatiapiprolina y mandipropamida, y sus dos modos de acción diferentes, ofrece una alta eficacia y una excelente persistencia. Orondis Ultra es sistémico y translaminar, lo que proporciona una protección adicional de los nuevos brotes, debiendo de realizar la aplicación desde el inicio de la floración hasta el cuajado. Gracias a su resistencia al lavado, incluso soportando fuertes lluvias una hora después de su aplicación, hace que Orondis Ultra ofrezca la máxima protección. De un gran salto frente al mildiu con Orondis Ultra. Y lo mejor es de Singenta. A Estación Fitopatolóxica de Areiro, dependente da Deputación de Pontevedra, avanza no seu posicionamento para expandir internacionalmente o seu labor e converterse nun centro de referencia mundial para os sectores agrícola, forestal e natural. Hai uns días recibiu nas súas instalacións un grupo de docentes do Lycée Pierre Leroy, situado na localidade de Orange, en Francia, para participar nunha visita guiada ao centro. Somos un centro de formación de agricultura y viticultura, el de referencia en el Valle del Ródano, la Vallée du Rhône, en Francia, al norte de Aviñón. Areiro, pois, é un centro de referencia que nos está visitando pois moitos profesionais non só de España, sino xa de Portugal, de Francia, de Estados Unidos. E, bueno, pois unha vez máis poñer en valor o gran centro que temos aquí da Diputación de Pontevedra en Areiro, que é un centro de referencia. Deste xeito, a Deputación de Pontevedra e o Instituto Francés avanzaron na súa intención de asinar un convenio ou algunha outra vía de colaboración para a posta en marcha dun intercambio de proxectos de investigación levados a cabo por persoal de ambas as dúas partes. Hemos venido a visitar centros como este de experimentación y de investigación para intentar crear lazos, convenios, intercambios de alumnos o de profesionales. Claro que sí, vamos a firmar pues convenios de colaboración con estos centros de formación que son tan importantes, e sobre todo o intercambio tanto de alumnos de aquí para lá, sobre todo tamén queren ver pois bodegas, queren ver outros centros de referencia. Bueno, desde a Diputación de Pontevedra vamos a axudalos, vamos a colaborar con eles. O deputado provincial tamén recordou que o persoal técnico de Areiro traballa, entre outras cuestións, no recoñecemento de pragas e enfermidades dos cultivos, así como na execución de medidas para combater as doenzas que afectan as especies vexetais e que supoñen grandes perdas para o sector primario da provincia. Seguir traballando para seguir tendo Areiro cos profesionais que temos, que de verdade que son profesionais de gran talento e que son reconocidos xa a nivel nacional e internacional, e convertir Areiro no que é un gran centro de referencia tanto en agricultura como en viticultura, en todo un gran centro de referencia a nivel internacional. Creada en 1981, o obxectivo principal da Estación Fitopatolóxica do Areiro é ser unha liña directa de asesoramento dos agricultores, persoal técnico e outros centros de investigación, para así poder ter e ofrecer unha versión real
Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Cambados continúa exercendo como cidade española do viño. A semana pasada a vila foi a sede da Asamblea Xeral Anual da Asociación Española de Cidades do Viño, ACEVIN. Para nós é algo importantísimo por teren escollido Cambados por moitos motivos. O primeiro, e o máis egoísta quizáis, é porque temos aquí unha delegación de 62 entidades, alrededor de 100 persoas, que veñen a visitar, a coñecer e a consumir na nosa vila. Muy agradecidos con Samuel y con Cambados por su acogida, por este magnífico recibimiento. En el año en el que además sois ciudad española del vino, una figura y un reconocimiento y un privilegio que es la primera vez que ninguna ciudad de nuestro país ostenta. Sois los pioneros y por lo tanto para nosotros verdaderamente es un orgullo poder formar parte de este acontecimiento, celebrando aquí nuestra asamblea y pasar unos días. A delegación chegou o mércores 12 a Cambados. A CEVIN celebrou unha reunión do Comité de Xestión de Rutas do Viño de España. Para os socios que non participaron deste órgano realizouse un paseo polo conxunto histórico cambadés e unha visita á lonxa. En este magnífico municipio que está lleno de encantos, y lo comentaba yo también en la asamblea y creo que es así. El encanto no está solamente en la ría, no está solamente en su vegetación, en los edificios, en el paisaje, en el propio municipio, sino que está en sus gentes. Nos hemos sentido desde el primer momento, desde el minuto cero, como si estuviéramos en casa y eso es muy de agradecer. Por lo tanto, esta visita, como muy bien decía vuestro alcalde, no solo servirá para que podamos trabajar y hacerlo todos juntos aquí en Cambados, sino que servirá también para que os llevemos en el recuerdo y en nuestra promoción a todos los lugares donde vayamos y hablemos todo lo bien que Cambados merece que se hable de él. Xa o xoves foi o acto central da programación, a Asamblea de ACEVIN, precedida dunha reunión da Xunta Directiva. Unha cita importante na que os asociados debateron sobre o presente e, sobre todo, o futuro do enoturismo. Todo o que nesta asamblea se acorda, se debate e se propón, todas as resolucións das que se saen, todas as experiencias que se intercambian entre os distintos asentes que participan, dende técnicos de turismo, rutas do viño, alcaldes, alcaldesas e concelleiros e concelleiras das distintas municipios, que dende logo imos salir daqui cunha idea máis clara, con moitas iniciativas, e isto vai servir para potenciar aínda máis o enoturismo, que, como moi ben sabedes, é un pilar fundamental da nosa economía, xunto con outros, como o mesmo turismo de outros eidos, pero tamén a pesca, a acuicultura e a viticultura. Estamos moi agradecidos a ACEVIN, a Rosa Melchor. O venres a delegación de ACEVIN despediuse de Cambados, fixérono por todo o alto, con 3 visitas: a Fundación de Arte Contemporáneo de Manolo Paz, a unha batea e a adega Pazo Baión. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí.
A Feira do Viño do Rosal prepárase para celebrar a súa 32ª edición cunha morea de actividades para todos os públicos e con máis horas ca nunca. Do 12 ao 14 de xullo a Praza do Calvario aglutinará boa parte da actividade dunha feira que de novo maridará a enoloxía coa música. Actividades para desfrutar en familia, exposicións e actividades didácticas, gastronomía e moita diversión co sector vitivinícola como eixo central. Como novidade, a feira abrirá as súas portas o venres 12 de xullo cun acto inaugural que se celebrará ao mediodía na propia Praza do Calvario e que dará o pistoletazo de saída a 3 días de actividades programadas e dirixidas a todos os públicos. Xunto a concertos, actividades para nenos e nenas e outras relacionadas cos viños, este ano cobrará especial relevancia o Escape Room que se celebrará no Calvario, o abeiro do proxecto Eureka Reto Rural. Ambientada no sector vitivinícola, esta actividade será o venres 12 a 7:30 da tarde e ofrecerá unha inmersión interactiva na riqueza cultural e histórica rosaleira, deseñada para todos os públicos e totalmente de balde. Pensada para facer en grupo ou de forma individual con nenos menores de 12 anos acompañados dunha persoa adulta, os participantes percorrerán os arredores da Praza do Calvario móvil en man resolvendo retos, enigmas e probas que irán atopando ao longo de todo o percorrido circular. O equipo que complete o desafío en menos tempo gañará unha experiencia para 6 persoas para desfrutar de produtos e vivencias únicas noutros dos municipios do territorio rural e do xeodestino Ría de Vigo e Baixo Miño. As persoas interesadas en participar xa poden inscribirse na web. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Thorbeck Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Thorbeck Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga.